Desde que era neno na miña casa había libros, porque os meus pais, ainda que na época pode resultar extraño, tiñan os dous os estudios de bacharelato, é dicir, os meus pais tiñan certos estudios e na casa había algúns libros, había, por exemplo, había algunhas novelas de Saint Grey, había algunhas novelas de James Hilton, a historia de Shangri-La, por exemplo, había as obras de Lope de Vega, as rimas de Bécquer, que eu aprendín de memoria xa cando era moi neno, sin querelo, porque só de lelas, pois aprendinas todas de memoria. Había o Robinson Crusoe, o Quixote, dicir, había libros na casa. Había uns libros aos que non lle puiden meter o dente nunca, que era a Araucana de Alonso de Ercilla, que aquelo me resultaba infumable, non podía, pero cos outros sí. Ademais, na Xencia de Viaxes do meu avó había moitos outros libros, que eran os libros de Galaxia, porque ele era moi amigo de Ansel Fole, e todos os primeiros libros da editorial Galaxia estaban ali. Os libros de Fole, a antoloxía da poesía galega de Álvarez Blázquez, había a Enciclopedia Espasa, había a Historia do Mundo de Pijuán, é dicir, había moitos libros. E, ademais, os outros avós meus estaban en Sao Paulo, en Brasil, e tiñan un editorial. E tiñan unha distribuidora de libros, e tiñan millóns de libros, e de vez en cando nos mandaban. De maneira que a mí me chegaban os libros infantís, pero en portugués brasileiro. E eu así coñecín os libros de Tintín, por exemplo, o primeiro en portugués, coñecín o Tom Sawyer, moitos libros brasileiros, por exemplo, Monteiro Lobato, Xorxe Amado, é dicir, que eu tiña libros desde pequeno. E sempre lín. Empecé a ler, nada máis empezar a saber ler, empecé a ler libros, algúns non se correspondían coa miña idade, pero líaos igual, lía todo o que atopaba. Logo tamén fomos cambiando libros con outros nenos do barrio, e despois mercando libros. O meu irmão era un pouco maior que a min, e xa foi traendo outro tipo de libros máis complexos, non? Apareceu por ali Pontal, Rosalía, Curros, despois Poe, despois Kafka, Nietzsche, é dicir, que sempre tiven libros para ler, sempre. E logo, cando empecé a gañar algo de diñeiro que me ia dando o meu pai e tal, pois no que gastaba o diñeiro era en comprar máis libros. A literatura chegou a min por moitos outros camiños. Un deles é porque a miña nai nos cantaba e nos contaba contos. Agora isto ao mellor é máis raro, pero cando nós éramos nenos, os pais, as aboas, as nais, sobre todo, cantaban moitas cancións que eran do folclore popular e contaban moitos contos que viñan sendo os contos de Perrol ou de Grimm, só que nas fórmulas españolas ou galegas, non? E isto, por exemplo, o Garbancito, a Carrapuchiña, etc., etc. Pero, ademais, todos os nenos do barrio contaban outros contos que lles contaban na casa e que circulaban, que despois, moitos anos despois, comprendín que eran os contos populares galegos que seguían circulando e que me influíron moito a hora de escribir e a hora de dedicarme precisamente á literatura de tradición oral. E, ademais, había outra cousa, que era o cine. Daquela non había televisión. A televisión non dicir, eu vin a primeira televisión cando tiña 5 ou 6 anos. Só había unha televisión no meu barrio, que tiñan uns veciños aos que todos os nenos do barrio íamos a ver ali a televisión. Pero íamos moito ao cine, porque había moitos cines. Se un neno do barrio ia ao cine, despois lles contaba a película aos outros nenos. De maneira que había unha literatura de transmisión oral. A película contada igual duraba máis que a película vista. Nós sabíamos todos os detalles da película sin vela nunca. Por exemplo, eu sabía todo Drácula, perfectamente todo o que pasaba, hasta o que comían en cada unha das comidas, como actuaba Drácula, que lles pasaba a rapazas, que tal, e nunca vira Drácula, pero sabía de memoria. De maneira que a literatura ia chegando por moitos camiños. E nas enciclopedias Álvarez, que era o que había cando estudiaba eu, había un montón de poemas pequeniños que viñan e que tiñas que aprender de memoria e despois recitarlle a maestra. Algúns usei de memoria ainda agora. Había que estar continuamente redactando, resumindo, a maestra facía dictados, porque había que prepararse para o exame de ingreso e consistía fundamentalmente neso. E na escola, posteriormente, xa no bacharelato, pois a literatura se trataba moito máis que agora, por extraño que pareza. É dicir, que tiñas que saber cales eran as metáforas ou as outras figuras que aparecían, se che contaba un pouco a vida dos autores, a época, os movimentos literarios, e había sempre unhas escolmas literarias que acompañaban aos libros de texto. E non só en castelán, sino tamén en francés ou en latín, de maneira que eu accedín pois, aos escritores franceses, nós estudiamos aprendendo de memoria as poesías francesas, de maneira que eu creo que agora
se trata moito menos de literatura na escola, no bacharelato do que se trataba entón. Cando era neno imitaba os poemas que aparecían nos libros, non? Entón eu empecé escribindo xa desde moi pequeniño, teria 8 ou 9 anos, escribía intentando imitar os clásicos do século de ouro, fundamentalmente, pois imitar a Lope, a Quevedo, e iso ao principio, a Bécquer, a Espronceda, a Rosalía, así foi como empecé. E logo as cantigas medievais galegas, porque eu xa as coñecía, e entonces intentaba imitalas, aínda conservo na casa, nunca o publiquei, pero conservo esas cousas que escribía entón. Así que a poesía escribina sempre, desde neno. Despois, quería escribir libros que se semellasen aos que lía, é dicir, quería escribir libros que se semellasen aos de Stevenson, que se semellasen aos de Dickens, aos de Mark Twain. O Tom Sawyer era unha cousa fundamental para min, e así empecé cos relatos. E a literatura infantil e juvenil moito máis tarde, porque foi cando naceron os meus fillos. Pensei que tiña que escribir uns libros para eles. De feito, un dos primeiros libros que escribín de literatura infantil se chama Lúa e os nubeiros, outro se chama Álvaro e Álvaro, os meus fillos son Lúa e Álvaro, escribín para eles. E iso con dúas intencións fundamentalmente. Unha, pensaba que un idioma calquera, o galego, é como todos os outros idiomas, e ten que facer o mesmo que os outros idiomas. É dicir, dar o que é propiamente noso, ofrecerlo aos demais. É dicir, os nosos propios temas galegos, tratados da nosa maneira, co noso idioma, un idioma de ouro, cuidado, literario, para que os demais do mundo vexan o que somos como eles, que non somos distintos, que somos uns máis no mundo. E o mellor que lles podemos ofrecer é aquilo que é máis propiamente noso, que é o que máis poden apreciar, porque o máis local é o máis universal. Se van a recoñecer no que é noso, porque tamén é deles. E entón, esa é a primeira intención. E a segunda é facelo sen renunciar á calidade literaria. É dicir, os nenos non son parvos, son nenos, non parvos. Entón, igual hai que rebaixar un pouco, ser máis claro, ou ao mellor hai temas que non se deben tratar ou se deben tratar de outra maneira, pero non hai que renunciar á calidade literaria, creer que hai que escribir como nun segundo tono. Eu quería facer literatura para os nenos, pero coa mesma calidade que a literatura para os adultos, e tratando temas que son profundos, como a personalidade, a identidade, a relación cos demais, o que hai no fondo da alma humana. E esa era a miña intención.